Boiro foi madrugador para a presentación dos actos da súa Semana Santa. As actividades que se celebrarán entre o 21 de marzo e o 5 de abril, baixo organización da Irmandade do Cristo da Misericordia, arrancarán coa imposición de medallas aos novos confrades e a lectura do pregón, a cargo este ano de Carlos María López del Río. Carlos María López del Río é nativo de Boiro, fillo de un médico que estuve aquí, agora últimamente estaba creo que era en Oviedo, entonces contactouse con el para si nos podía facer o pregón. Dende a parroquia destacan o amplo programa de actos litúrxicos e procesións previstos. Entre eles, o Xoves Santo, a celebración da Cea de Cristo, a Hora Santa e a procesión do Ece Homo e a Virxe da Amargura. E o Venres Santo, a Paixón de Cristo e a procesión do Santo Enterro. Sin duda, pois, son as das celebracións máis importantes que pode ter tamén unha parroquia, xunto cas outras celebracións que temos durante o ano, o Corpus e as festas patronais, pero a Semana Santa pois viviremos e celebraremos xuntos, así vos invitamos tamén a todos os feligreses e a xente que queira acercarse tamén desde outros lugares para vivir a centralidade da nosa fe cristiana pois tamén estes días da Semana Santa. Por segundo ano sairá a procesión da Nosa Señora da Piedade, o Mércores Santo, tamén unha das principais novidades do cartel deste ano, xunto co cambio de percorrido, un pouco máis curto que o habitual. Para nós é un orgullo ter unha Semana Santa que se leva celebrando tantos anos, pero que cada ano pois vai collendo máis forza e creo que, bueno, pois a xente vai participando máis e para nós é unha semana moi importante porque, bueno, celebramos por un lado os actos religiosos, pero tamén o queremos elevar a ese tema cultural, porque creo que todo o traballo que fai a Irmandade ten ese recoñecemento, non tamén da parte cultural do noso concello. Como xa acaban de describir todas as actividades, eu sí que quería recalcar un pouquiño esa do miércoles día 1, que é unha procesión nova que se fixo o ano pasado e este ano pois lle deron un pouquiño máis de volta para limitar un pouco o percorrido porque se facía un pouco longo, que é un percorrido que se cambiou, é unha procesión que vai cuns farolillos que é máis silenciosa si cabe que as outras e se fai un pouquiño máis tarde que as outras ao redor das 10 da noite.